A máis tardar, a comezos de febreiro, o problema dos recibos de auga inflados debería quedar resolto. Nese prazo, os veciños afectados deberían cobrar os recibos erróneos de 2015 e 2016 para a continuación volver a facturar eses mesmos anos coas cantidades correctas. Nos o que lle indicamos a Oral era que devolvesen eses recibos, que devolvesen eses pagos que fixeron parte dos veciños e que volvesen a refacturar co importe correcto para que, como dixen antes, ningún veciño teña que pagar un céntimo máis. O alcalde da localidade reuniuse onte cos veciños afectados para explicarlles os motivos polos que se orixinou este problema cos recibos de auga. Ademais, o rexedor avanzou aos presentes que xa se tomaron medidas para evitar que este erro se volva a repetir. Contratouse unha empresa para que se encargue da lectura dos contadores e, ademais, se decidiu emitir a factura da auga 2 veces ao ano xa dende este 2018. Isto vai a facilitar e vai a axudar aos veciños nun aspecto económico, no que lle axudas ao veciño a fraccionar o pago, e outro que se hai algún error, nos contadores de auga ou nas pérdidas de auga, porque a veces é un problema do veciño cando a pérdida se produce do contador para adiante para a propia vivenda, isto de contalos 2 veces ao ano e de pagar 2 veces ao ano, minimiza o error que poida haber. O rexedor aproveitou para acusar o PP de manipular e mesmo enganar os veciños. David Castro engadiu incluso que os problemas do presente son herdanza da xestión da popular Salomé Peña. Utilizou este erro administrativo para quitar un rendimento político cando non se aproxima para nada a realidade. Onte, precisamente, na reunión dos veciños, un veciño de Ribadumia dixo públicamente que na etapa de Salomé Peña había pagado 1.000 euros e que nunca se lle solucionou nin nunca se lle dou unha resposta a eses 1.000 euros que había que pagar. Por lo tanto, errores hubo desde antes hasta ahora. O que hai que minimizar eses errores, solucionar eses errores, e que o veciño teña a sensación de que está pagando os impostos correctos. Mentres, nun comunicado, o PP cualificou a reunión donte do alcalde cos veciños como unha xuntanza de trámite. Os populares consideran que as explicacións dadas polo rexedor foron insuficientes e que Castro tentou confundir os veciños culpando do erro oral á Xunta e tamén o anterior goberno local.